Buen día, Mauricio. A ver si organizamos un seminario, ¿no? Aquí en la Vixa, Laboratorio de Industria y Comunicación. Y me puso el tema. Desvióme de meu trabajo y me puso a contactar con toda la gente relacionada con el humor. Es desde luego pasó una relación, claro, xa tiña, digamos, preconcebido de alguma maneira como tiña que ser aquel seminario, ¿no? Pero bueno, foi o primeiro contacto. Eu daquela xa colaboraba con a nosa terra. Empezara antes de vir a traballar a Sargadelos, ¿no? Desde Madrid. Ya estaba no 78, por aí. Logo un intento frustrado mandara uns exemplares a tal que aceptaron e tal, pero destas chiripas que tes, ¿no? Que pecha a revista antes de que saque a cousa, ¿no? Bueno, eso pasó bastante ao longo do tempo. E bueno, no seminario de humor, pues, para mí foi un pouco como para vos, algo moi interesante, non só polo feito de organizarlo, sino porque coñecín a un montón de xente que seguía, como xa que Marín, sí, que tampouco os coñecía personalmente, claro, e a vos, e moita máis xente relacionada co tema do humor, incluso algúns xente que eu controlaba de Coruña, que facía mando de señala e tal, que estaba nunha onda moi diferente a que podíamos estar, un pouco equivalente movida a viguesa, que non tiña moito que ver coa onda na que podía estar, ¿no? De buscar un cómic en galego e tal e cual, ¿no? O xa traballar por facer ese tipo de cosas, ¿no? E entón, pois, bueno, cando surdiu a idea de Cansendo, ¿no? A pesar de que eu xa digo, facía de francotirador, que sempre fun eso, un francotirador do tema, porque o meu traballo estaba noutro sitio, ¿no? Pero que sempre foi algo que me apeteceu facer, ¿no? O dibuixo humor, a banda deseñada. De feito, os meus inicios foron por aí, como empecé a traballar nunha revista en Madrid que se chamaba Crash, que era o extremo da extrema esquerda, ¿no? De feito, casi éramos un comando volante por os barrios de Madrid, que, non sei, sí, algún acabou en Chironado, todo, non falo en broma. Había xente que estaba relacionada, que estaban en todo este tema dos grato, o sea, con eso xa volvido todo. Entón, pues, bueno, empecé traballando con eles, como ilustrador da revista, e entón sempre pensei que a miña vía iba a ser ir por aí, ¿no? A miña vía profesional, a ilustración, o gráfico, banda señal. Pero bueno, surdeu así a cousa. E cando aparece Cansendo, pues, para mí foi unha posibilidad boísima, pues, para cousas que non podía publicar en a nosa terra, sobre todo banda deseñada e tal, pues para poder colaborar con ese tipo de obra. ¿No? E logo subiron outros fanzines, outras publicacións, pero bueno, sobre todo Cansendo para mí foi unha oportunidade única e bueno, estupenda para poder publicar o pouco que podía ir facendo tamén, ¿no? E sobre todo, pues, para relacionarme cos colegas, ¿no? Nos aquelos festivais de poesía do condado, donde tamén facendo encontros de humor e todo isto, ¿no? Pues bueno,
foi a verdade que unha época chulísima que